Desde aquí, desde Villa Florentina, sede da Fundación Venceslao Fernández Flórez, querémonos aderir á segunda Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia. Entre outras razóns, porque consideramos que o mundo anda moi revolto e moi necesitado de todas as adhesións que sexan posibles. E, ademais, estando na casa dun escritor que se caracterizaba principalmente polo seu antibelicismo, como demostra en moitas das súas obras. Entón, modestamente, e a nosa maneira, organizando pequenas actividades para nenos, para adultos, pois queremos apoiar a causa da segunda Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia.